Estamos en Trasalba, a residencia paterna de don Ramón Otero Pedrallo, en Amoeiro. Hola, Susana. Hola, boa tarde. ¿Qué tal? ¿Cómo estás? Esta era a entrada principal, verdad? Esta era a entrada principal da casa, sí. Esta era a parte dos señores, aquela era a parte máis do servicio. Entonces, eles cando chegaban, entraban por aquí e calquer persoa que quixera visitalos tamén era a súa entrada. E ali na camilla, pois, botaban tardes de tertulia. Este si era o seu despacho, ves que se conserva moi original, conserva a súa toga e o seu birrete. Del estaba licenciado en Filosofía e Letras en Dereito, exerceu primeiro como catedrático de instituto hasta no 37. Logo que fixo, cando destituíron, foi prepararse a oposición á universidade, xa tiña 62 anos de idade, e xa exerceu como docente alí ata a súa xubilación. El daba clases de xeografía e historia. E esos son os seus enseres. Este era o seu dormitorio. Podemos pasar? Podemos ir. O cuarto ves que é moi sinxelo, ten unhas mesillas cando menos modernas para a época, e esa é a fotografía da súa nai, da súa dona e da súa... e del, vamos, aí están os tres, que era a familia que vivía aquí. Conta a historia que cada vez que nacía un novo membro da familia se plantaba un árbore. Así é. E supoñemos que, vamos, cando naceu seu pai, o pai do Otero Pedrallo, plantouse esa laranxeira. E logo, cando nace o Otero Pedrallo, ven seu pai a Trasalba ás 11 da mañá e planta neste mesmo xardín unha árbore a que el chama araucaria. Esa árbore medra canda el como se fora un irmán. De feito, el diríxese á árbore como o meu irmanciño, e así escribe un conto no que relata un pouco a historia, donde el xoga con esa árbore e vai contando as súas cuitas, as súas cousas, e cae con un vendaval moi forte sobre a casa. Entón, cando esa árbore cae sobre a casa, el xo toma como un aviso de que a súa hora se acerca, porque se seu irmán morre, a el non lle pode quedar moito tempo. Así é que 2 anos despois, cando el falece, seus amigos fanlle o ataúde ca madeira de seu irmán. Por aquí subimos a Solaina, a parte do sur, aquí é onde se tomaba o sol. Normal. A parte de adiante está completamente ao norte. Claro. Entón, as vistas son, dende logo, preciosas, espectaculares.